A ver, chavales, aquí o gallego. Ando remendando as aletas, ó. Aquí dunha Mercedes que, a ver, pecan deso, oxidan, esta máis porque era isotermo, bueno, saquei o isotermo, en si non vou sacar o dentro dos mamparos porque me protege a chapa, pero que o motor e todo iso sí que yo saquei, o do frío que leva aí no techo. Teño que fazer agora un proxecto e ir aí, tío, manda huevos, o sea, para poñelo un proxecto, para sacalo outro proxecto, todo é comer cartos. Entonces, esta xa vai collendo forma, aínda que se vos fijades aí no medio, bueno, é un pouquiño máis ancha. É un pouquiño máis ancha. E esta, pois voulle dar agora. Voulle dar agora que colla forma. A ver que lle facemos por aí. Xa digo, boteille o convertidor ese de óxido. E o tema de chasis e todo, pois está ben. É unha pena, a verdad, non conservala, porque vai moi ben. E aquí igual, tiña aí unhas picaduras. Bueno, ahora está emborroñado, pero ahora paso o plato e a decentalo un pouco. Así que, estad atentos ao proceso. Mira, aquí tamén, bueno, é plástico a aleta de diante, o que pasa é que esa está hichada. Por diante nada, simplemente ten eso aí un pico ese. Simplemente son as aletas, ó. É o malo que ten. Estad atentos, suscribídevos que ten traballo, Teño para subir aquí uns poucos vídeos. Xa vos iré enseñando como queda aí a outra aleta, así que veña, con paciencia.